Bos días, galegos. Aquí, sempre en Galicia. Audición radial ao servizo do arte e da cultura do povo galego que dende o 3 de setembro de 1950 é transmitida todos os domingos. Que tal, amigos? Moi bons días. Bueno, benvidos unha vez máis ao último programa do ano de Sempre en Galicia. Está con nós Francis Queijo, acompañándonos na audición de hoxe, que se ve moi feliz. Moi bons días, Francis. Moi bons días. Como pasache a Navidad? Moi ben. Moi ben, que as dúas netiñas, seguro, non? As dúas netiñas, a filla, bueno, o xenro, con saúde. Bueno, con moita saúde. Bueno, esa é a saúde que queremos que teñan tamén os nosos ointes todos, que empecemos o ano 2022 con ese ánimo, con esa felicidade que sempre nos destacou a todos os galegos. E falando de Galicia, empezamos con Sempre en Galicia. Xa se nos foi a noite boa e tamén o día de Navidad. Corremos agora, irmáns, tras unha noite bella que alimenta as nosas ilusións de un ano novo cargado de esperanzas. Xa non son nin as xuntanzas familiares, nin a Navidad, nin o ano novo, que apaga un ano catastrófico, aplacado un pouco por esa luz de esperanza que representa a ciencia médica. O certo é que, chegados a estas fechas, poñémonos moi melosos, bicámonos máis, enviamos correos con frases que copiamos de páxinas espantosas e ridículas dos ordenadores que se dedican a fabricar tonterías. É a alegría por decreto, o cariño por lástima, o día de regalar para que nos regalen. Acércase un ano novo. Dende esta beira do Atlántico podemos otear a Galicia inteira, sentila como a nosa pertenenza en un país elexido por nación e por vocación.
Sabémonos militantes dunha terra na que a súa bandeira ten a cor das olas, que nos arrullaron dendo berce, cruzada por unha estela blanca que nos devolva a pureza original de saber quenes somos, reafirmando desta maneira os nosos votos de orgullo e pertenenza. E mentras o sol ilumina toda a dulce vida, chéganos as lembranzas da terra con ese manto de neblina que envolve montes e ríos, pero tamén aquela xente que co tempo casi perdemos de memoria. Pero Galicia nosa, conservamos dela a alma despida e limpia, envolta en terra mollada que nos aprieta o corazón, ao mesmo tempo que nos estira a alma. Os emigrantes fomos aqueles fillos que se levantaron de noite do seu regazo, porque nos parecía demasiado ríxido, demasiado duro, para corpos tan frágiles. E marchamos mar adentro. Pero, sin embargo, conservamos a fe muda de ser dese verde intenso, do branco sudario das neves que cubren os outos, donde danzan medallóns de flores ao compás de brisa. Amigos, que nada empañe a maxia destos días de felicidade, cando todas as plumas do mundo se enamoran das máis fermosas palabras. Que teñades todos unhas festas tranquilas e entrañables, pero que sexan razonablemente felices, e coiden moito dos maiores porque non se contaxen co duchoso coronavirus que salta máis con a pulga. O COVID ten nome de payaso, pero non é ningunha broma. Dende esta beira do mar, como lles dicía, nós todos, os que facemos sempre en Galicia, queremos buscar hoxe as máis sencillas palabras, pero as máis sinceiras, as máis ternas e conmovedoras, pero tamén as máis necesarias. Amigos, que sexades feliz. Feliz ano novo. Sentí Oriental, 770 AM. Lo que siente mi país.
campaña de bien público en el marco de la Ley 19.307. Los uruguayos estamos controlando la pandemia gracias al alto nivel de vacunación de toda la población. Pero están surgiendo nuevas variantes del coronavirus en el mundo y la mejor forma de protegernos es con la tercera dosis de la vacuna. Agendate ya mismo para darte tu dosis de refuerzo. La mayor defensa contra las nuevas variantes del coronavirus es la tercera dosis. Agendate y vacunate. Así podremos seguir viviendo con normalidad. Ministerio de Salud Pública, Presidencia de la República. Bueno, amigos, estamos recibindo aquí hoxe con moito cariño a un home traballador, un incansable traballador do noso patronato que días pasados foi elixido presidente da institución do noso patronato da cultura galega. Estamos referíndonos a un pontevedrés, Pontevedra é boa vila, dá de comer a quen pasa, di o refrán. José Piñeiro naceu en Pontevedra e está aquí con nós porque foi elixido, como lles dicía, presidente do patronato da cultura galega. Moi bons días, José. Ben, gracias, Toni. Bueno, primeiro felicitarte por ese cargo tan importante, verdad? Porque non é ningunha broma. De moita responsabilidade. De moita responsabilidade. Sobre todo en estos tempos, ¿no? De pandemia. Exactamente. Okay. Bueno, primeiro un saúdo a todos e todas os ointes e ointas de Sempre en Galicia. En estas datas tan importantes, traervos un mensaxe, un saúdo da Xunta, deseándovos a todos un bo Nadal e un bo ano 2022. José, a pesar de esta pandemia que estamos sufrindo, de este Omicron, de todas estas cousas, hai algo que destacou ao longo do todo o ano o Patronato da Cultura. Foi o non deixarse vencer, verdad, por ese virus. Mira, eu traía aquí algo, unhas notas feitas medio depresa aquí que vou compartir cos ointes. Mira, a ver. Neste tempo de pandemia truxo consigo unha morea de desafíos que a Xunta Directiva do Patronato tivo que afrontar. Os problemas xa existentes ao momento, que por certo non eran poucos, pero que iban xestionándose de unha forma xeitada. Presentouse entonces unha nova situación. A Xunta nunca deixou de traballar. Como, por exemplo, continuaron cos traballos de mantenimento da nosa sede, dos traballos que xa estaban en curso e outros novos que se encararon, clarabollas, refacción do frente do edificio, a bomba de agua do drenaxe do sótano, a reparación da instalación de agua, a limpeza do tanque da mesma. Buscáronse por parte da directiva outros camiños por onde seguir coas actividades propias do patronato, fundamentalmente a relación cos socios. Non foi doado. Buscáronse por todos os medios manteñer a comunicación con eles. As novas tecnoloxías fixeron posible que a relación cos socios continuase da mellor maneira posible. O Zoom, cousa nova para todos nós, presentouse con todas as súas dificultades, maiormente para unha grande cantidade de xente, xa non nos anos mozos, por certo, como a ferramenta máis aceitada. Da man entón desta nova cousa, a Xunta continuou o seu traballo. Pouco a pouco foron retomando os cursos, obradoiros, da mellor maneira que foi posible. Temos que poñer en valor as actividades, as atitudes dos profesores e colaboradores para esta tarefa, e sobremaneira a dos nosos socios, que de unha gran forma superon pasar esa porta que parecíamos que non íbamos a poder atravesar. Non se puderon facer actividades presenciales durante case todo este tempo, pero Zoom novamente deunos unha man para facelas por vía electrónica. Foron moitas as que se fixeron, non só as que xa estaban no calendario do patronato, as que son de todos os anos, sino que tamén outras que xenerosamente a Comisión de Actividades foi xenerando mes a mes. Temos que facer aquí un grande recoñecemento ás integrantes desta comisión que traballaron dabondo para facer posible estas actividades. E tamén, por certo, aos nosos socios que participaron das mesmas nunha cantidade moi importante. Tamén o Facebook, o canal de YouTube, foron tamén ferramentas fundamentais
para levar adiante e manter os vínculos coa nosa xente. Destacar o traballo das compañeiras que levaron adiante o mesmo. Non vou poñerlle nome propio por medo de esquecerme de algún. Tamén temos que decir que foron moitas as cousas que quedaron polo camiño. A misa na catedral, o homenaxe aos galegos mortos no Uruguai, no cemiterio central, e algunha outra. Non foi mala vontade por parte da xunta directiva, senón que non se pudo. De aquí para adiante, aquí os desafíos que se nos veñen. Pode que a situación siga mellorando e volvamos a actividades como xa empezamos nos últimos 2 ou 3 meses con algunha delas. Pero temos que ser realistas. A cousa non vai ser doada. Certo. Veñen tempos complexos. Vamos a ter que poñer moita cabeza e moitos brazos. Non é tarefa de un ou de uns poucos. Ten que ser o traballo de moitos, ou mellor dito, de todos vós. Temos que sair, abrir as portas, buscar cousas novas, non ter medo, pero sí, o fundamental, importantísimo, non perder a nosa identidade, o pensamento e espírito do patronato, non deixar de ollar, de mirar, cal foi a idea do surximento da nosa institución. Daquela hoxe, as cousas cambiaron, tornaron, o mundo cambiou, pero outras aínda están aí, e por elas temos que seguir loitando. Pasando en limpo, tampouco ten que ser o que podo pensar eu ou o que pode pensar a xunta directiva. Ten que ser o que pensades todos vós, a xente do patronato. A tarefa ten que ser do colectivo e pode gustarnos ou non, pero temos que resolverla entre todas. Como última cousa, pero pode que a máis importante, sempre en Galicia, que non só neste tempo de dificultad pola pandemia, seguigo aí, sendo unha ponte coa nosa xente, senón durante os máis de 70 anos, sendo unha peza fundamental da colectividade galega. E así, danlo por certo os recoñecementos recibidos pola audición dentro e fora de Galicia. Sin dúbida, quedan moitas outras cousas, a relación entre as institucións galegas no Uruguai, a federación, cantas cousas podemos mellorar, pensando sempre que cada un ten que manteñer a súa identidade, non perder o seu norte, pero hai que buscarlle unha volta, unha forma de coordinación de potenciar os nosos valores. Sobre todo non perder ese norte, verdad? Exacto. Hai unha cousa curiosa, José, na túa explicación estupenda, estupendísima explicación. Unha cousa curiosa, o arroupamento que tuveron os socios a pesar da pandemia co patronato, non? É dicir, o socio non deixou nunca do interés polo patronato, polo que se fai coa cultura, é así, verdad? É así, porque a comunicación ten dúas puntas, non? O que comunica e o que recibe a comunicación. Certo. De nada sirve que comuniquemos cousas se do outro lado non temos unha resposta da xente. E no caso do patronato, a resposta dos socios foi moi positiva. Se ben é certo, hai xente que non pudo acceder a estas novas formas de tecnoloxía, non? Claro, porque xente a maioría de moita idade, pero sí, a resposta foi moi boa. En canto á tecnoloxía, temos personas moi expertas en eso, non? É certo, é certo. A nosa Francis está aquí. Eu non quise decir os nomes, no, pero por suposto. Temos a Francis, temos a Carmen González, claro, no. Outra xente que non hai que desmerecer o seu traballo, que fixeron posible todo isto, senón quedábamos era nulo. Nombro eno porque está aquí como representante das ti eres moi amigo de sí. Non olvido tampouco o patronato as datas patrióticas, verdad? A pesar de todo eso. Exacto, o día de Galicia Mártir, o día de Castelao, o día das letras, o día da poesía, e a máis delas, como digo aí tamén, outras actividades que xeneraron a xente da Comisión de Actividades nun traballo estupendo, importantísimo, estupendo, que fixeron posible manter unha continuidade no traballo do patronato.
Os profesores tamén con toda a dedicación. Profesores, todos os colaboradores puxeron de sí para... Un traballo especial o grupo de declamación, non? Non quero distinguir a nadie, non? No, por certo, porque pero por sí, certo sí. tuvo un traballo estupendo, non, Francis? Todos os Todos, obradoiros, sí. todos, porque algúns que non se poiden facer por lo Zoom, tamén achegáronse de todas formas como apoio. Non é marxinar a nadie, que todos No, traballaron moitísimo. fíxate. O grupo da escola, o grupo de letras, o grupo de todo. Claro, Porque todos os grupos, mira, ¿no? por exemplo, podemos decir que, claro, hubo cousas que non se pode facer Claro. por Zoom. O traballo da clases de obradoiro de óleo, de pintura, non se poden facer por Zoom. Pero, sin embargo, fai uns días tivemos a exposición de óleo e de fotografía, ¿no? que estuvo aí aberta durante un tempo nos últimos días de actividade do patrón. Como che parece a ti, como crítico agora, como levou Ana Lorenzo a directiva hasta ti, hasta ahora? Moi ben, ¿no? Que un compromiso, traballo. miren que compromiso. Non é que, quero dicir, Menos mal que non está él aquí. No, sería vamos máis, a ver, máis presión. A miña intención é dicir, Toni. que heredas de Ana? No. Que heredas de Ana? Eso é o Bueno, que unha gran dedicación, unha vontade de ferro para traballar, para asumir todas as responsabilidades e todos os traballos. Claro, Non? Porque non é só dirixir, sino que aquí hai que botar man as cousas, hai que poñerse a roupa de traballo e sair o... Falabas tamén Obradoiro. de obras necesarias no patronato. Quedou Claro. todo. É como todo, como di o refrán, casas bellas todas son goteiras. Pero ben, trátase de ir facendo o que se pode. Tamén temos as limitacións dos recursos económicos, non? Pero están as axudas. Por outro lado, en este tema tampouco é fácil conseguir a empresa ou a xente para facer os traballos. Hai que andar con bopé, ter cuidado, ver con que xente atopas. Quixemos facer un traballo con unha empresa que parecía moi seria e cando chegou o momento non tiña os papéis en regla. O patronato non pode arriscar claro. un traballo donde un operario vai a caer dun andamio, termine morto e o patronato iba a ter que cargar é dicir, hai cousas que hai que ter en conta, que na casa de un pode facer o que quere, porque o que arrisca son as cousas o diñeiro dela, bueno, o que sea, pero cando ti estás nunha institución tes que cuidar todas as cousas, ter en conta que non podes tirarte así o río, non? Tes que ter moito cuidado, pensar moi ben as cousas que vas facer, porque eres o responsable do teu e do de todos, non? Tu veches algunha reunión cos compañeiros da xunta directiva, sí? Sí, a reunións da xunta prácticamente durante todo o tempo fixeron semanalmente como se venían facendo. Non hubo un tempo de deixar de facer as reunións da directiva. A directiva continuou funcionando durante toda a pandemia en forma normal. Ben, hubo un momento que hubo que botar man tamén desta ferramenta que dixemos do Zoom, claro, para poder seguir traballando, porque a situación hubo momentos que complicouse moito e todos aí temos xa uns cantos anos, non somos uns rapaces. Como é a relación ca Xunta de Galicia, José? Bueno, ben, sempre quixéramos que fora mellor, non? Claro. Pero vamos. Sobre todo no eido económico, non? Non, pero é máis cultural. Está claro que a situación hoxe é complexa e as dificultades están en todos lados. Eles tamén teñen os seus problemas e hai que entender que teñen que cuidar os diñeiros, que son o diñeiro de todos os galegos, non? Entonces, a veces terían que darlle un pouco máis de valor o que fan os galegos na diáspora, non? Por o mundo adiante, non? Que a veces é un traballo que pasa para eles un pouco desapercibido, non teñen presente no día a día o que estamos facendo aquí, o que fan as outras institucións, e como pasa aquí, debe pasar na Argentina, en Venezuela, en outros lados. José, ainda non querendo a túa opinión personal, en este caso a túa opinión personal, que che pareceu de Casa de Galicia?
personal. É un tema... Túa versión personal. É un tema moi complicado. complexo. ¿no? Complexo. Eu penso que aquí, máis do que está, vamos a decir, na superficie do que vemos, debe haber outras cousas debaixo do horizonte desa capa que nós non vemos que pasan. Pero é unha lástima unha institución que naceu por unas circunstancias moi especiales que tamén en algún momento había que facer unha historia de por que naceu Casa Galicia, cal foi o motivo de... Está ben, co pasar do tempo esas cousas pérdense, ¿no? Porque o que ti facías para combatir determinada cousa, capaz que despois estás volvendo a reproducir no teu accionar. Pero o nacemento de Casa Galicia tuvo un porqué, como todas as institucións, naceron un porqué, porque era unha demanda da xente, dos inmigrantes. Realmente... Fálase xa de unha posible solución, non? Eu penso que vai ter unha solución. Tería que haberlo por moitas cousas, non? É dicir, si ti pensas que o sanatorio de Casa Galicia está ubicado nunha zona donde non ten moitas institucións de asistencia médica, porque aquí en Montevideo as institucións de asistencia médica ten alrededor de 3 cruces e un radio de 2 kilómetros, están todas aí. O resto da cidade, pero que la zona, a parte de Montevideo, está moi alonxada dos centros de atención médica. Penso que Casa Galicia, non sei, claro, é unha lástima. Eu son socio desde o ano 1967, cando empecé a traballar. Bueno. Aí naceron meus fillos, entre outras cousas. Morreu meu pai, bueno, tantas cousas que pasaron aí adentro. O patronato é a unión. Ben, hai unhas cantas cousas que temos que ter claro. Os estatutos do patronato hai que respetalos. En algunhas cousas son moi rígidos. Están moi como diríamos, axustados dunha maneira que non é fácil federarse. Non é mala vontade por parte da directiva, claro, sino que é unha cousa o que é o estatuto que nos condiciona, claro, a traballar dentro desos termos. E de aí non podemos sair. Pero, indudablemente, temos que de buscar algunha maneira, de alguna forma, de poder participar e, a máis, formar parte da unión, de alguna forma. Xosé, dedícalle un saludiño a todos os ointes de Sempre en Galicia e, sobre todo, aos socios e amigos do patronato. Bueno, ben, que máis? Pedirles axuda. Primeiro que nada. Temos que contar con todos. Claro, sí. Porque as cousas non son... Todas as cousas que pasaron... Todas as cousas que pasaron no mundo non foron obra de un, nin de dous, senón de un montón de xente que a fixo posibles. E aquí é o mismo. Isto non o vai a salvar 9 persoas que forman a directiva, sino que isto temos que sair entre todos, co traballo de todos, as opinións de todos. Ahora, eso ben, non quere decir que veña un e propoña cousas que non teñen nin pés ni cabeza. As cousas, a opinión é válida. Teñen que ter un sentido e ser cousas que se podan levar a cabo. Pero eso sí, o saúdo é ese, o mellor para todos, que contamos con todos, que non nos deixen solos. Bueno, pois eso, que non nos deixen solos, é o que está dicindo este pontevedrés de ánimo, traballador incansable, querido e respetado, e digo sinceramente por todos os amigos do patronato, por toda a xente do patronato. Felicitacións, e creo que Ana tuvo un bo heredeiro, José, felicidades, que teñas moi boa. Esperemos que sí. E aquí sabes que esta é a voz do patronato, non? Creo que sí, é unha ferramenta que temos que darlle valor, non só nós. Toda a colectividade galega ten que empezar que sempre en Galicia é un facho de galeguidade. E hai que poñerle todo o que hai que poñer para que isto siga adiante, porque hai que valorar moito o esforzo que faz ti, as compañeiras, toda a xente que eso non pode quedar polo camiño.
Moitísimas gracias, José, por a túa visita aquí a Sempre en Galicia, que esperamos non sea a última, para contarnos cousas que van sucedendo ao longo de todo o ano, que tamén temos as rapazas que andan por aí tamén e que son parte integrante do que facer do Patronato da Cultura Galega, verdad? Bueno, moitísimas gracias, José. Por nada, gracias a ustedes. Hoy se va Terriña, el hoy se va, que morriña teño, que angustias me van, non te nego a bonitura, Seño esta terriña, Seño a terra io, quien se me verán a miña. Ay, me guarda, cando tolerei, cousas deseadas, cando vos vereis, son as flores distes campos, olentes e bonitiñas, ai que a noche me verán, anche deitada entre ortigas, non se dà terriña, ai que angustias me dan, os que vais pra ela, con vos me vai, os que vais pra ela, con vos me vai, os que vais pra ela, con vos me El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. USA Transporte Colectivo. En Cucha, viaja seguro. Cumpliendo con los protocolos contra el COVID-19, todas nuestras unidades son desinfectadas permanentemente a la llegada de cada viaje en nuestras terminales y predios. Todas las unidades de nuestra empresa tienen láminas de seguridad con protección contra los rayos UV y que están homologadas por la Skin Cancer Foundation. Y recordá, cuando subas a una unidad de transporte colectivo, usa tapabocas. Y además, descarga la aplicación Coronavirus UI. Yo te cuido a vos. Vos, cuidame a mí. Pucha, siempre iremos contigo.
Bueno, xa está aquí Francis cargada de papeles. Vamos a empezar polas novas de Galicia que nos acaba de entregar. Empezamos con esta, Francis, que parece un castro entre dous mundos. Desde o primeiro momento que os técnicos accederon ao castro de Penas do Castelo en Salcedo, a Pobra do Brollón, para iniciar a primeira campaña de excavacións en xuño de 2021, decatáronse de que algo non cadraba. O xacemento empoleirado nunha fortísima pendente e cunha recia muralla de pedra de 6 metros de altura non parecía dotarse os parámetros habituais da Idade de Ferro. Segundo as datacións de carbono 14, a muralla foi construída entre os séculos VIII e IX a.C. Isto converte o xacemento nun dos castros documentados máis antigos de Galicia, nun momento de transición entre a Idade do Bronce e a Idade do Ferro. Penas do Castelo ofrece unha perspectiva privilexiada sobre o momento no que nacen os castros como arquitectura defensiva en Galicia, o final da Idade do Bronce, nun momento de importantes transformacións sociais. A Consellería de Cultura sinalou que os resultados son de sumo interese no marco da candidatura a Patrimonio da Humanidade da Ribeira Sacra. Brais Rodríguez leva os seus fanzines ao Museo do Prado. Pero primeiro temos que aclarar aos nosos ointes que é un fanzine, porque eu non o sabía. Fanzine é unha palabra de orixe inglesa que contrae as palabras fan, de afeccionado, e magazine, de revista. Por tanto, os fanzines son publicacións caseiras de curta tirada, creadas por e para afeccionados dun tema en concreto. O autor do cómic coruñés Brais Rodríguez presentou no Museo do Prado de Madrid La era de las imágenes desaparecidas. Neste novo proxecto, Rodríguez continúa a liña das súas últimas publicacións a xogar coa técnica do collaxe para desenvolver narrativas achegadas a partir de imaxes antigas. Desta volta, xogou cos gravados do álbum de estampas, reunidas por Juan Clemente Brignardelli do século XIX, para propor unha reflexión sobre o valor da imaxe na sociedade e os problemas que a súa desaparición supón. Vamos con outra audiovisual no proxecto Primaveras de Letras de Xel Arias. Un videoclip, unha reportaxe audiovisual e unha explicación in situ foron merecedoras dos premios do concurso Contádenos o voso Día das Letras, que a Real Academia Galega promoveu este ano nos centros educativos galegos para homenaxear a poeta Xela Arias no marco do proxecto digital Primavera das Letras. Con esa mirada máis nova sobre a figura e a obra de Xela Arias, achegada por 125 colexios do país, a Academia pechou a axenda de actividades das letras galegas dedicadas á poeta. Poñade moita atención en esta noticia, en esta nova. En 1981 enterrouse unha cápsula do tempo con predicións sobre a lingua galega para o ano 2081. O domingo 19 de decembro lembráronse os 40 anos da realización no Centro Don Bosco de Santiago de Compostela da primeira asemblea da Asociación Galega da Lingua. Naquela data, 50 persoas botaban a andar un proxecto chamado a mudar o rumbo da lingua, que supuxo o comezo do movemento reintegracionista moderno. No interior do recinto enterrouse unha cápsula do tempo que recolle as avaliacións das persoas participantes sobre a situación actual da lingua galega e máis unha previsión da mesma para o ano 2081. Ese é o ano no que se prevé abrir esa cápsula a coincidir co centenario da Asociación Galega da Lingua. O contedor acolle textos inéditos que só se darán a coñecer dentro de 60 anos e poderá conter tamén obxectos que se consideren representativos da actual situación da lingua no país. Temos que destacar que naquele afastado xa 20 de novembro de 1981, na foto da presentación da Asociación Galega da Lingua, na Coruña, sobre o feito,
Unha foto que circulou polos medios informativos naquel momento e que hoxe, os 40 anos, vólvese a reproducir, aparecen Xavier Alcalá, Antonio Xil, José Martiño Montero Santalla e o noso querido amigo José María Monterroso de Besa. Que che parece? Bueno, Terra, o tema de Tanxugueiras abrasa nas redes sociais. É a primeira vez que unha canción en galego entra na competición da preselección e de saír vencedora sería a primeira vez na historia do Festival de Eurovisión que unha canción enteiramente nunha lingua minoritaria representa a un Estado membro. Terra, o tema que Tanxugueiras presentou a Eurovisión, arrasa nas redes sociales. Desde o pasado luns 20 de decembro, cando se filtrou a canción, Terra e Tanxugueiras están entre as tendencias de España durante gran parte do día. Eurofans e non eurofans destacaron a grande sonoridade da canción, a súa música de raíces e, sobre todo, a súa originalidade. Hai quen a vexa como unha firme candidata para a Eurovisión, senón a gañalo. Pois o próximo domingo vamos a ter aquí a canción Terra, porque teño na casa e quería traer hoxe, pero olvideime. Pro próximo domingo vamos tedes a conocer o tema que van a levar estas rapazas a Eurovisión. Moi ben.
Bueno, vamos agora cas novas da colectividade, porque Francis anda de un lado para o outro. Atenta a música, atenta a tanda, atenta a todo o que hai que facer. A ver, contame. Novas da colectividade non temos, porque xa todas as institucións xa están a terminar as súas actividades, e que máis ben foron despedidas do ano e cousas internas das asociacións. E nas novas do patronato non temos moito para dicir tampouco, porque o patronato pechou as súas portas o pasado xoves, o 23, e permanecerá cerrado durante todo o mes de xaneiro ata a última semana, que será o Día de Castelao, que xa estamos a preparar. Ai, que ben, que ben. Bueno, que facemos agora? Vamos a tanda? Agora vamos a tanda. Pois vamos, tanda. En Barraca Punta de Rieles encuentra materiales de construcción y electrodomésticos de las mejores marcas. Barraca Punta de Rieles, de Eliseo Rivero, más de 60 años apoyando obras sociales. Camino Maldonado, kilómetro 13500, teléfono 2514-5769. El teléfono del buen pan y la buena pasta es el 2903-2020 de la Sin Rival. Envíos a todo Montevideo de toda la variedad de productos. La Sin Rival, Soriano 929, teléfono 2903-2020. Panificados y pastas como debe ser. Bergantiños es la ortopedia más completa del Uruguay. Todo tipo de prótesis, férulas y ortesis, miembro superior e inferior. Bergantiños tiene los técnicos más especializados para atenderlos en sus flamantes consultorios. Bergantiños, Chanay Joaquín de Salterain, teléfono 2400-2739. O noso corruncho que ten moito que ver cos días en que estamos a pasar. Vamos, costumes e tradicións das festas de Nadal. A segunda parte, porque o domingo pasado chegamos a Nadal. Bueno. Así que hoxe temos o día 28 de decembro, Día dos Santos Inocentes. No Día dos Santos Inocentes lembras a matanza dos nenos ordenadas por Herodes. Neste día, máis que facer, hai que non facer, pois a tradición di que todo o que se faga nesta data malograrase. En caso de ter que facer algo, é mellor facer trasnadas. É o día para iso na tradición galega. Gastar bromas aos veciños e amigos ou lanzar noticias falsas pode ser un bo xeito de pasar a xornada segundo manda a nosa cultura. E acá tamén, fai anos tamén facíanse bromas no Día dos Inocentes. E tamén o día no que os rapaces teñen licenza para faceren cousas que noutras datas non están permitidas, pois eles son os protagonistas, podendo incluso mandar na casa. Eu recordo un diario galego que en estas fechas, na portada, víase un tren entrando nun túnel. E despois nas outras páxinas, negro, e na última, o tren saindo do túnel. Bueno, agora vamos ao San Silvestre. O 31 de decembro. O día de San Silvestre compre actuar como no día 28. Isto é, evitar traballar nesta data para que o feito non se vaya polo río abaixo, ou para que en rompa o tabú non caia en desgraza. Ademais, San Silvestre é a noite de xuntanzas de bruxas e meigas, polo que compre ter ollo a tomar as medidas protectoras pertinentes, San Silvestre, meigas fora, reza o dito popular. Para iso nada mellor que botar mándanos a ampla variedade de amuletos populares. Unha castaña de indias, as cornas de vaca loura, unhas medallas, un dente de allo, unha ferradura de cabalo ou algunha que outra erva poden axudar a manterse a salvo de todo mal. Bueno, xa estamos na noite bella. O 31 de decembro. A noite na que se despide o ano era costume en moitas aldeas facer fogueiras e saltar por riba para purificarse e protexerse de toda desgraza que poida acontecer no ano que entra. A estas cacharelas tamén se lle chama lume novo. Hai similitude entre os ritos do Nadal e de San Xoán. Non en van estamos en datas de solsticio, onde o sol e o seu significado simbólico cobran especial protagonismo e, en consecuencia, tamén os ritos do lume. Contame. Tras a cea, era costume entre a mocidade saír polos rueiros con monecos de palla chamados en moitos sitios Año Vello, e
Tal como se fai no Entroido, a graza consistía en intentar deixalos na parroquia veciña, o cal era tomado como unha ofensa por parte destes últimos. Unha vez paseada pola aldea, barrio ou parroquia, o moneco era queimado e con el todo o malo do ano que acababa de morrer. Vela aí un antigo rito ígneo de esconxuración do mal, e como todo lume, purificador. A noite vella, por ser unha data luminosa do trasno, é unha noite propicia para adiviñar ou predicar o que está por vir, o que vai acontecer no ano que comeza. Na comarca do Condado achamos as tempas. Adoítase salir a eira cun cirio aceso para saber de onde ven o vento ás 12 da noite en punto. O lugar desde o que sopre o vento indicará como vai vir o tempo e as colleitas do próximo ano. Así o vento do sur indica ano húmido. O do norte avisa que vai ser ano seco. O vento do leste indica un ano de fame e o vento do oeste indica unha colleita abondosa. E os vellos nunca se engañan, verdad, José? Nunca se engañan. Vamos agora ao ano novo. Aninovo. En Aninovo celébrase o rito das cédulas que en Verín recibía o nome de estrechos ou estrechas. Consiste en xuntar mozas e mozos nun fiadeiro ou no adro da iglesia ou arredor do lume novo para realizar un sorteo que os emparelle. Colócanse os nomes dos homes e os das mulleres en dous botes distintos e hai que sacar alternativamente un papel de cada bote para formar parellas. Despois celébrase unha festa na que cada mozo ia acompañado da moza que lle tocou, bailando só entre eles. Outra cousa moi importante, Francis, é que houve un tempo en que a tradición habitual era cantar polas casas nas festas do Nadal. Exactamente, grupos de mozas e mozos percorrían a aldea cantando fermosas pezas da literatura popular que foron transmitidas oralmente ao longo dos séculos. Como troco, logo de ser cantar, solicitaban o aguinaldo, xeralmente en especies, viño, chourizo, touciño, etc., etc., que despois consumían todos xuntos facendo unha festa ou unha foliada. Déanolo aguinaldo, aunque sexa pouco, un touciño enteiro e a metade doutro. Ainda que o tipo de composición mudase por cada data, a tradición de reunirse os mozos da aldea para ir en cantar de casa en casa, estas pezas tradicionais eran a mesma para todo o país e o obxectivo tamén. Conseguir algo de xantar e algunhas lambetadas para montar a festa. En Nadal cantábase paixoliñas ou nadais, en fin de ano as xaneiras, manuéis no ano novo, e por estes días dedicado aos manuéis a véspera de Reis de cantar de Reyes ou o aguinaldo. Normalmente, os temas das cancións estaban relacionadas con Nadal. Na actualidade, diversas asociacións están a recuperar esta tradición de cantar. No caso dos cantos de reis, a temática adoita xirar arredor da visita e adoración dos reis magos a Cristo, a fuxida da Sagrada Familia a Exipto, a viaxe de Nazaret a Belén de Xosé e María e a procura dun lugar onde parir. O 6 de xaneiro dase por certo que chegaron os reis magos ao portal de Belén a honrar ao neno Xesús con ouro, incienso e mirra. De aí a costume de facer regalos aos meniños. E para rematar, lembrade a creenza que di que o tempo do Nadal é sagrado e que desde a noite boa ata o día de Reis non hai maxia ou feitizo que teña efecto. Polo tanto, todos os meigallos que se intentan nestes días e noites fracasan ou deberan fracasar sen remedio. Bueno, vamos a saludar, xa que estamos en eso, a todos os manueles da nosa colectividade. E as manuelas, por supuesto. Os lolos, as manoliñas, a todos os manueles. A que vamos agora? Que hai moitos. Agora, a música. Veña.
Bueno, amigos, así termina a nosa audición de hoxe. Recordamos o mismo que lle fixemos ao principio, que sexan moi felices, moi feliz ano 2022 a todo o personal técnicos de Radio Oriental, a toda a directiva e a todos os que facemos sempre en Galicia, dende aquí, dende os micrófonos, que sexan moi felices. Feliz ano novo, amigos. Moi bo ano novo para todos. Sempre en Galicia, fina a súa audición de hoxe e voltará o domingo ás 9 da mañán para traervos verbas e cantigas, saúde e terra. Este país tan chico